A Xunta financia con 81.000 euros a compra dun punto limpo móvil que compartirán os concellos de Lousame e Rois. Ambos executivos traballan para que o servizo se preste o antes posible. O sábado pola mañá, a conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático Ángeles Vázquez e a directora xeral da Calidade Ambiental e Sostibilidade María José Echevarría visitaron o concello de Lousame. Ali destacaron que o municipio lousamián e o de Rois son dous dos beneficiarios dunha achega da Xunta de 81.000 euros para subvencionar a compra dun punto limpo móvil que garanta o acceso a este servizo aos 7.500 habitantes que suman as dúas localidades. Seguir afondando na xestión de residuos é competencia municipal, pero dende a Xunta de Galicia somos conscientes de que precisamos estar ao seu carón para cumplir os obxectivos que nos está a marcar Europa. Non o estamos facendo mal, pero podemos mellorar. E para mellorar hai que dar servicios. Eses servicios, por un lado, hai que dicir que a opción que toma Lousame e Rois é a opción que deben de tomar os concellos pequenos, porque os recursos son limitados, pero sendo limitados, a unión de ambos vai favorecer que 7.500 cidadáns teñan preto dos seus fogares un punto limpio móvil. Non todos os concellos poden contar cun punto limpo fixo, polo que recorda que cada un ten as opcións necesarias para optar pola mellor xestión para o seu municipio e os seus habitantes. A alcaldesa lousamiá, Teresa Villaverde, apuntou que se trata dunha achega moi importante para os dous municipios. Pedímola conxuntamente, unha porque é mellor para xestionar, para cofinanciar e tamén porque somos dous concellos que non temos punto limpo. Sempre a colaboración, tuvemos outras subvencións en conxunto, sempre funcionou super ben e así vai a ser esta vez tamén. Decir que é a concesión de un camión con grúa, un camión que ten non é volquete, onde van agrupados os contedores, que o que pretendemos que vamos a poñeros nos puntos que están máis alonxados da recollida deses residuos, e ainda que quero destacar que o que máis falta fai é, ao mesmo tempo que se fai eso, non é un traballo previo que levamos facendo fai tempo, de concienciación para a separación dos residuos como teñen que separarse. E sinala que levan tempo traballando niso. Villaverde sostén que queren facer de Lousame un concello sostible e que respecte o medio ambiente. E que tamén fomente a reciclaxe. E a reciclaxe solamente se pode fomentar separando ben os residuos. Entón, eses son os obxectivos e o que levamos facendo xa fai tempo dende aquí, pero non chega, o sea, hai un descoñecemento e outro tamén unha falta de vontade para moverse. Non se pode deixar unha semana antes, 15 días antes de que pase o camión, hai que deixalo e se che ofrecemos, de recoller a domicilio, incluso un saco de 25 kilos de residuos de obras pequeniñas que tamén se lle ofrece, eu creo que se olvida cada 3 meses, que habría que estar bombardeando cada 3 meses. O alcalde de Rois, Ramón Tojo, destacou o traballo colaborativo con Lousame e o apoio da Consellería de Medio Ambiente para poder contar con este servizo. É un agradecimento que temos e que loitamos que a unión dos concellos, da unión de forzas, fai que estas axudas pois se poidan acadar, porque ven que cando hai un interés, sobre todo dos concellos que non temos puntos limpos. Entonces eu creo que esta é unha cousa moi importante, porque a veces nos encontramos con que ven algunha denuncia do Seprona que no monte hai cousas tiradas en seres, hai que recollelos, hai un traballo moi arduo detrás e hai que facilitar o máis que se poida ter un rural tan bonito como esta vista que temos aquí. Vázquez destacou o importante papel que xoga a cidadanía para poder cuidar o medio e facer un bo tratamento dos residuos. E tal e como nos avanzaban os alcaldes, eles están facendo un traballo previo de concienciación e agora chega pois o segundo paso. E este paso pois ven a ser un camión que é 100% eléctrico, pero que, aparte de ser 100% eléctrico, pois vai a ter uns caixóns especializados para que, por un lado, se poidan recoller en seres voluminosos, por outro lado, se poidan recoller en seres que poden ser peligrosos, e dentro desa peligrosidade pois partimos dende electrodomésticos, pasando por baterías ou incluso por pilas. Lousame e Rois iniciarán a licitación do equipamento para que o servizo poida comezar a prestarse o antes posible, co obxectivo de aminorar nun 5% a cantidade de lixo que se deposita sen seleccionar no primeiro ano.